O Chantada Atlético perdeu a pasada fin de semana co Friol, o líder, por 1-0 nun partido moi igualado con escasas ocasións. Afronta agora unha fin de semana de derbi e dobre xornada. Xa nos deixa un pouquiño máis descolgado dos postos altos, pero bueno, eu comentaba aí atrás que perdes un partido, baixas un par de posicións, gánalo, subes outro par de posicións. Entón, bueno, seguimos aí no grupiño, pero claro, temos que andar ao loro porque non podemos pinchar moito máis, senón... Bueno, agora mesmo cal é o obxectivo? O obxectivo, xa que estamos aí, pois é intentar seguir aí. O obxectivo, cada partido que temos que xogar, ganalo. E despois saber onde nos leva eso. Evidentemente, vai ser difícil ganalos todos, pero bueno, o noso obxectivo é ese. O meu obxectivo como entrenador, que a veces salimos a xogar un partido de 2 xogadores, por suposto, é ganar sempre. Agora mesmo están quintos a 5 puntos dos postos de ascenso e a 1 do cuarto, e esta fin de semana poden sumar dobre e xa se meterían de cheo na pelexa polos postos de cabeza. Xogamos o sábado contra o BCRA e o domingo xogamos o partido aplazado contra o Chantada B. Entón, pois, é un fin de semana que poden ser 6 puntos que nos metería cheo na loita, ou en caso de non sacar resultados positivos, pois deixaríanos xa así que xa un pouco descolgados, aínda quedan puntos en xogo, pero bueno, xa sería un pouco máis complicado acabar entre os primeiros. Bueno, eses dous partidos a fin de semana é algo moi intenso, estadelo preparando especialmente? Sábado e domingo... A ver, avisáronos a semana pasada, nós non contábamos con ter dous partidos no mesmo fin de semana porque, como xa dixen varias veces, somos unha plantilla corta e xogar dous partidos no mesmo fin de semana pois non é unha cosa que nos beneficie, pero bueno, nós o primeiro é o partido do BCRA, que son tan importantes uns puntos como os outros, sin facer nada especial, a verdad, seguir entrenando como sempre, seguir reforzando a nosa identidade de xogo e xa che digo, sin facer nada especial con respecto a estes dous partidos. Si, o viernes entrenaremos un pouco máis suave polo tema de ter dous partidos o fin de semana, pero nada especial. Entón o domingo vai ser un derbi casi completo, claro, porque se reanuda cantos minutos xogades? Salvo os primeiros 15 minutos é todo partido, o sea que prácticamente é un partido completo. Bueno, con ganas de derbi. Sí, claro, pero xa digo, nós preferíamos que fose cando habíamos acordado, cando habíamos pactado co Chantada, que era en Semana Santa para estar máis cansados. Dous partidos o mesmo fin de semana neste campo, que é un campo duro que deixa bastante tocado aos xogadores sin darlles apenas descanso, porque tampouco temos unha plantilla larga como para poder facer moitas rotacións, pois seguramente que as pernas dos xogadores vayan a notar, pero bueno, teremos que, así como acertou, temos que xogalo, que a ilusión, por suposto, de ganar os dous, que a ilusión é que a intención de ganar os dous partidos.